Os concellos do Barbanza prepáranse para a fase 3 da desescalada que se inicia o luns. Amplíanse servizos municipais e refórzase a vigilancia. Galicia entrará o luns en fase 3 da desescalada e os concellos prepáranse para recibir bañistas. En Rianxo será a policía local que vigile a afluencia de xente aos areais e que se respeten as normas de seguridade establecidas. O alcalde Adolfo Muiños explicou que cabe apelar ao sentido común da xente e agarda que todos sexan responsables. A ver, a primeira medida é o da contención da propia responsabilidade da xente, que a maioría pois, está asumindo evidentemente que hai unhas restriccións e a hora de xa poñer as toallas na area, pois xa ten en conta esa distancia social que hai que guardar. Por parte do Concello, a previsión é, bueno, temos uns areais que admiten bastante cantidade de persoas e a idea é facer un control do aforo presencial coa policía local, buscando un pouco que se manteñan as restriccións e as distancias. Non buscamos nada especial, nin parcelar, nin unha medida así. Sí que vamos poñer na area uns pequenos indicativos referenciais, pero moi simples, evidentemente que non van impedir despois que se poida facer a limpeza por medios mecánicos que se fai tan pronto comecen a funcionar as brigadas de limpeza dos concellos. Entón, en principio, pois nada, o control da xente, xa digo, control policial con ver o aforo, hasta onde sexa posible ir admitindo a todo o mundo como fixemos até de agora. Coa entrada na fase 3 son menores as restriccións. Galicia avanza no bo camiño hacia a nova normalidade e ante isto os concellos van ampliando os servizos e volvendo á actividade presencial. Así en Rianxo, a partir do luns, reincorporaránse ao traballo presencial máis traballadores. Os servizos municipais están funcionando e progresivamente, prácticamente este luns, a incorporación vai ser pois case que total de todos os servizos e con limitacións evidentemente pois, ou de aforos ou de buscar algunha medida para o público. Estou pensando pois, por exemplo nos museos, pero tamén a idea é que desde este luns empecen a funcionar. Desde logo o personal xa está progresivamente vindo, agás excepcións que teñen que ver con circunstancias particulares. O resto do persoal, en principio, contamos con ter o 100% xa da plantilla incorporada este mesmo luns. Tomáronse medidas de seguridade nos diferentes departamentos, mamparas, xeles, un pouco o que está marcado por lei, e xa directamente pois, poñéndonos un pouco a traballar. A propia biblioteca tamén xa comeza a súa apertura. Está todo a maquinaria, digamos, administrativa poñéndose outra vez en orden para facer frente ás necesidades da ciudadanía que tamén ten ganas de facer xestións e volver a unha certa normalidade. Durante as últimas semanas, a Policía Local de Rianxo realizou labores de control nas estradas para identificar persoas que incumplisen o confinamento trasladándose entre provincias ou comunidades sen causa justificada. De maneira puntual, non tanto na praia, que sí que chegaron tamén eses rumores que ao final pois, tamén foron de algún xeito desmentidos pola propia xefatura da Policía Local que non constataron, e si o constatan pois, dunha maneira moi puntual, non? Pero sí que se fixeron algúns controles de cambio de provincia, que a partir de luns, en cambio de fase, pois, enténdese que van poder ser autorizados, e houve pois, algunhas persoas que viñeron de outras provincias e que se detectaron pois, nos controles que habitualmente se teñen pois, na Ponte de Catoira ou en algún outro espacio, ben polo Concello ou pola propia Guardia Civil ou Xefatura Provincial de Tráfico, non? Pero esa idea de que pode haber moita presenza, pois en principio non, no caso de Rianxo non é constatado, sí que pode haber alguén puntualmente, máis que a Policía Local non puido constatar que haxa unha afluencia masiva de visitantes de fora, non? O traslado entre provincias estará permitido a partir do próximo luns, non así entre comunidades, que seguirá prohibido sen causa justificada.